A terceira edición dos distintivos Benestar Social de Boiro celebrarase este venres ás 7 da tarde no Pazo de Goiáns. En total serán 6 as persoas ou entidades galardoadas en recoñecemento á súa labor en prol da sociedade. Asociación Amigos como entidade social, Carlos Moraeiras, deportista e veciño daqui do Concello de Boiro do distintivo Superación e ao Exemplo, Elizabeth Caballero, que é unha letrada e unha xurista daqui do Concello de Boiro no distintivo sector empresarial, a Federación Galega de Persoas Xordas, o distintivo de Inclusión, o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade como no distintivo categoría Méritos Extraordinarios, xa que o Fondo Galego leva desde o ano 1997 colaborando non só facendo actividades aquí en Galicia nos concellos, sino tamén internacionalmente, e o Concello de Boiro colaborou durante os 2 últimos anos en determinadas misións en Mozambique e tamén no Sáhara. Como nas anteriores edicións, o premio na categoría de voluntariado será unha sorpresa e desvelarase no propio acto da entrega. Hai unha máis, como sempre deixamos un dos distintivos a resolverse na propia gala, que en este caso é o distintivo ao voluntariado. Será unha persoa voluntaria quen leve o distintivo, pero como xa vos digo, hasta ese momento non o sabremos. Destaca ademais destes premios que os candidatos son propostos polas propias entidades sociais, de aí que teñan aínda máis valor.